mío, cantando cada día con más fuerza. Pues que voy a mala cara, pues que se dediquen a otra cosa. Atacando, seguiré desatacando, mientras los ratas sigan dando. No rural, no hay gueto, pero si gente como yo pierde su respeto. Respeto, vale que viva, vas a cantar de chico mento. Para que mandas como puño, pero sí, que son falas en falseto. Mover, mover, que vuelven a mover, mientras con cepeto no se para de enche. Encho canavaro, voy de un pra otro lado, pero lo único estoy cansado es de ver que está todo amañado. No nos dejaremos explotar, ni que miren a nuestra salud, ni consentiremos que los trabajos que nos dan de comer voen por lo aire. Ni toleraremos que enterren el futuro de las generaciones vindeiras, ni que desaparezca el legado de nuestros ancestros. O nuestro patrimonio, que es a nuestra memoria. Jaliza no es una mina, que no nos toquen el mercurio, ni nos remexan el wolframio, ni nos esquilmen el extraño, y que no acaben con granito, ni nos desamen el xisto. Que el arsénico, el chumbo, el ouro descansen en paz. Alá, donde están, donde deben estar, na rocha e baixo a terra. Tiras e por riba a indachas cobran. No, ya, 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 no, ya, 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 no, ya, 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 na, Xentes do ouro de lei, aquí reunidas, dignidades aquilatadas que nos estades escoitando, habitantes de terras raras, herdanza de Breoján. Defended a terra, defended a vida, Jalisa non é unha mina, grazas! É como que deles en campo, la noite non calarán, o resistir na espera para nos escurrindor, a nos dar las gracias cando se van a verda, outros pola contra, unha vez tras outra, dirán que non sabemos pecha la boca, reme cajón, tú me chama e lo temo, vos come guapo. Loitemos por Corcoesto, loitemos pola nosa terra, loitemos pola nosa dignidade, loitemos polos nosos fillos. Non queremos nin minas nin canteiras nas nosas ribeiras. Castrelo de Miño non é unha mina. Galiza non é unha mina. As nosas terras non son unha mina. Non queremos a explotación industrial capitalista e contaminante da Serra da Groba. Viva a pinda chas venden a mañan, poñen rinse minte. Que non queremos mina, que non, que non, que non queremos mina, que non, pinda chas que non. Onde rinsa, sobe, rochas. Nos vemos vida, forraxes para os nosos animais e o sustento de vida para moitas persoas. Eu son esta terra e esta auga. Con estas palabras do noso cheirego máis universal, Manuel María, queremos berrar alto e claro. A terra xa non está en venda. Contamo con todo ouro fácil dos forasteiros e das mentiras que nos dixeron. Dame os trinos das andoriñas, dame os segredos das nosas fontes nas que ainda bebo. Contramínate, dille non o cianuro que asfixia o aire, ven. Pero si con traballo que sexa estable, ven. Pero non con lameiros e malas artes, ven. Pero si con proxectos máis saudables, contramínate. Mézclate comigo, dos que baixas augas terán abrigo. Contramínate, lémbrate do río, dos que baixas augas terán abrigo. Estannos a propor alegremente traballo, traballo de enterradores, cavando a tumba dos nosos soños, dos nosos fillos, do noso país, a nosa propia. Non aceitaremos a barbarie do seu espolamento, a samesuga de ferro que quere estirpar as entrañas da nosa terra. Resistiremos, non pasará, non pasará. I'm on my way to Coristanco, where people are nice and potatoes are good. I'm on my way to Coristanco, nearby Carballo, Alaracha and Rus. I'm on my way to Coristanco, where the pipi from Galicia is the party that rules. Déjate toda Quintana, déjate contra vida. Déjate toda Quintana, déjate una vez. La mega minería supón a destrucción de todo. Queremos seguir vivindo da pesca, da ganadería e o turismo, al tempo que guardamos el noso patrimonio natural e paisajístico, que é el noso verdadeiro e real tesoro. Non queremos cianuro, non queremos arsénico. Queremos poder vivir tranquilos sen que veñan modificar as nosas vidas. Se quiséssemos vivir de outro xeito, o decidiríamos nós, e non os gobernantes nin os estranxeiros. Por iso nós decimos ben alto, non! Non máis buracos, non máis terras e montes comunais roubados, non miños e ríos cortados,
non máis explosivos danando as nosas casas, non máis expropiacións, non máis lucros duns poucos a conta de todos. Eles teñen o diñeiro e nos a forza da unión. Eles teñen o diñeiro e nos a forza da unión. Quéxate toda Quintana, quéxate contra a vida. Quéxate toda Quintana, quéxate contra a vida. Máis de 8.000 toneladas de arsénico que quedarán amoreadas nunha xigantesca balsa mineira. Imaginádevos por un momento todo o casco vello da cidade de Santiago de Compostela tapada con 36 metros de altura dunha capa de lodos con cianuro e con arsénico. Eso sería a balsa de Corcoesto. Para o noso futuro pedimos un plan sectorial, non para axudar a por minas, senón para o desarrollo da agricultura e gandaría. Un plan que fomente a xude desenvolvemento das zonas agrícola-ganderas de Galicia. Vamos seguir loitando contra a contra a Quintana, que escate toda a Quintana, que escate contra a vida, que escate toda a Quintana, que escate toda a Quintana, que escate contra a mina. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué aterra?